de que a unidade de promoción do Plan Ferrol votaba o peche. Unha unidade que servía para frear a sangría do desemprego, incentivar a actividade económica, canalizar ofertas de emprego e asesorar os emprendedores. Pois ben, dá a impresión de que o goberno está de saldo e, polo tanto, pechaba esta unidade enviando sete persoas tamén ás listas do desemprego. E, por último, asistíamos tamén a toma de posición do novo presidente do Estado, preocupado basicamente en cumprir as cifras da débeda, da débeda pública e do déficit. Estas catro noticias en as que se contextualiza precisamente o debate desta moción. É que hai algo que está tremendamente demostrado. O asuste do gasto público voltase en contra das políticas de xeneración de emprego. O único que fai e que non asudan a crear emprego, e desde logo o que tamén fai é reducir as medidas de estímulo para a creación de emprego e para o desenvolvemento da de actividade económica. Tamén onte aprobamos, ou aprobou esta Cámara, evidentemente cos votos en contra do Bloque Nacionalista Galego, o orzamento para 2012, en donde contemplábamos unha reducción enorme das políticas de emprego. Eso para centrarme en algún tema en concreto, a partida o programa mellordito 322C, promoción de emprego, do emprego autónomo e do mercado de traballo inclusivo, que tiña unha reducción do 24,42%. Leva, dende que o Partido Popular está gobernando, unha rebaixa de máis de 35 millóns de euros e que ten representado casi un 40% dende o ano 2009. Estas son as políticas do Partido Popular para xerar emprego. Pero así é todo, así é todo, para que aprobamos o orzamento onte, se resulta que a xunta vai modificálo en función do que mande o goberno do Estado. E, polo tanto, evidentemente, onte o que fixemos, ao final, tiña razón algún portavoz do Partido Popular de que estábamos perdendo tempo en esta Cámara porque efectivamente os orzamentos que onte vostedes aprobaron é papel mollado, é papel mollado. Evidentemente, o único que vai vir son máis recortes. Polo tanto, vostedes o que están facendo non é só cumplindo co seu programa electoral, co seus compromisos electorais, co compromiso coa cidadanía de que ian resolver o para en 45 días, sino o que están facendo é prolongando a crise. E aí están, teñen unha baixada da afiliación na Seguridade Social de máis de 57.500 persoas e teñen incrementado o paro desde que vostedes eh, ocupan o goberno, que non exercen o goberno, de máis de 65.000 persoas. As medidas que hoxe lle traemos esta Cámara van precisamente en que medidas vai poñer en marcha este goberno. E nos queremos aportar, efectivamente, cun grado de compromiso alto dunha serie de medidas que, ao noso entender, servirían precisamente para xerar emprego. E moitas delas non son precisamente un problema de cartos, é un problema de xercer o goberno, é un problema de vontade política de resolver o problema principal que teñen os galegos e galegas como é atopar un emprego. E tamén decíamos na interpelación do pleno pasado de que non é única exclusivamente ou non debe de ser única exclusivamente o produto dunha consellería. Ten que ser unha acción transversal absolutamente de todas as consellerías para serar a emprego, porque sí o poden facer. E propoñemos medidas de fomento de emprego propiamente ditas. Para iso propoñemos un plan concertado evidentemente cos concellos e coas pemes para que desenvolvan a nivel local, aproveitando todos os recursos existentes para que desenvolvan programas consensuados cos propios concellos de carácter ou de gran contido social e orientados á inclusión social. En ese sentido, nos propusemos nas emendas aos orzamentos unha reorientación, porque si é ben e certo que hai que facer formación o que si ben é certo aínda máis é que hai que serar emprego e por iso propoñemos a reorientación nas emendas dos, eh, aos orzamentos do programa de cooperación. Nos pensamos que se pode mobilizar os recursos que teñen os propios concellos, máis as pequenas e medianas empresas e os recursos locais, podemos mobilizar unha partida insente e unha capacidade suficiente para xerar aproximadamente 20.000 empregos. 20.000 empregos que servirían, entre outras cousas, para paliar a baixada de afiliación á Seguridade Social. Esas 57.000 personas, insistimos, que temos de baixa en estes momentos. Tamén propoñemos medidas para a dinamización dos sectores básicos da nosa economía. En ese aspecto, é reiterado, en máis dunha ocasión, que hai sectores que son fundamentales poñelos en marcha e non única e exclusivamente con asudas, que inclusive nós o que propoñemos é que esas asudas se reconvertan en participacións do propio goberno para dinamizar ese sector ou esas empresas. Tamén propoñemos medidas de rehabilitación da vivenda porque nos entendemos que hai, hai un gran nicho de emprego e que permitiría, por un lado, non especular, sino máis ben todo o contrario, recuperar inclusive en algúns aspectos patrimonio que en moitas cidades está derruído ou que está desde logo eh, non recuperado pois permitiría poñelo en valor e permitiría, entre outras cousas habilitar algo que é necesario como poñer a disposición daquelas personas con menos recursos vivenda en régimen de aluguer a un precio asequible tamén propoñemos a recuperación de zonas marisqueiras degradadas porque nos entendemos que é precisamente con esa acción donde se senarían centos, cando non decir miles de postos de traballo ou o desenvolvemento dos servizos sociais ate eh, a acadar unha cobertura media nun plazo de cinco anos con respecto á media europea. Tamén propoñemos melloras de competitividade en I+D, que vostedes o único que fixeron foi retrotraernos seis anos para atrás no investimento en investigación e desenvolvemento. E tamén o que propoñemos son medidas para nos fundamentales para aumentar a competitividade como é a formación continua para mellorar a productividade e, polo tanto, a competitividade das empresas. Tamén propoñemos algo que non nos parece fundamental e que este goberno ten demostrado que mira hacia outro lado cando non coa súa inacción o que fai é alentar, que a mellora das condicións laborais dos homes e molleres que en estes momentos están traballando. Estamos falando en dúas vertientes. En primeiro lugar, en canto a fomentar na negociación colectiva que se reduza as horas extraordinarias. Nos pensamos que o goberno galego ten un papel importante e fundamental inclusive na xeneración de emprego como teñen demostrado ou como demostraban precisamente o outro día cando falaban que os traballadores da Navantia apuntaban que a eliminación das horas extras da plantilla permitiu amortiguar os despidos. Por lo tanto, en estes momentos de escaseza de traballo ou cando menos de postos de traballo o que sí é necesario é que haxe un reparto. E aí o goberno galego ten un papel fundamental para a eliminación das horas extras e, polo tanto, permitiría crear máis emprego. Tamén propoñemos campañas de financiación para aquelas empresas que teñen unha capacidade de tractora, é dicir, que son referentes Remate, en favor. canto a actividade económica, revisar, para desenvolver ese sector económico. E xa, por último, para acabar, Remate, en canto ao mantemento do emprego, tamén propoñemos que se incentive o contrato relevo ou desde logo, que na actuación dos seres asa un papel moito máis decidido por parte do goberno galego para que, ver, en vez de que sexan extintivos, sexan suspensivos. Agardamos de que teñamos un apoio a estas medidas porque servirían precisamente para manter o emprego e para xerar o emprego. Nada máis. Intervención dos grupos parlamentarios.